Moitas grazas, moi bo día a todos e a todas. Permítanme que as miñas primeiras palabras sexan para expresar o orgullo que sinto por ser parte deste pobo. Os galegos e as galegas estamos dando o mellor de nós para superar esta pandemia e para que ninguén se sinta só no medio desta emerxencia. Demostramos de novo que somos capaces do mellor, que somos un pobo que non esquiva as dificultades, senón que lle plantamos cara á adversidade. E sinto un tremendo orgullo dunha cidadanía que responde con responsabilidade ante as medidas extremas para conter o virus, orgullo dun pobo que pon o colectivo por riba do individual, un pobo que se solidariza, que colabora e que estende a man para prestar axuda nestos momentos moi duros. Desde logo, orgullo e admiración polo personal sanitario, pola súa entrega, pola súa profesionalidade, por coidarnos, por salvar vidas. Emociona ver as imaxes de persoas que están exhaustas, pero que non deixan a bata colgada porque queren seguir combatendo o virus. Orgullo e admiración tamén por todas esas persoas que traballan en supermercados, en tendas de alimentación, nas gasolineras, nas farmacias, nos medios de comunicación, no transporte, no mar, no agro e noutros servizos imprescindibles, asumindo un risco en beneficio da maioría. Para todos eles e para todas elas, dúas palabras: grazas e un orgullo. E, desde logo, tamén a nosa solidaridade, comprensión e afecto con todas as persoas afectadas polo virus. En especial, quero dirixirme ás familias das que perderon un ser querido. Para elas, unha fonda aperta nun momento tan duro no que non puideron nin despedirse nin compartir a súa dor. E non teño tampouco a máis mínima dúbida de que imos superar esta crise entre todos e todas, unidos, unidas, sumando, dando o mellor de nós mesmos para saír adiante. É evidente que estamos ante unha crise sen precedentes, unha pandemia da que a propia Organización Mundial da Saúde alertaba en xaneiro, pero que é evidente que todos os gobernos infravaloraron en lugar de actuar para anticiparse. E necesitamos gobernos capaces de anticiparse aos problemas. A cidadanía agarda que en situacións de risco, en situacións excepcionais, que os gobernos respondan, non só que reaccionen ante os problemas, sino que sexan capaces de ter previsión e anticipación. En todo caso, creo que este non é o momento de analizar a súa xestión da crise, señor Feijóo, nin de pedir responsabilidades polos erros que os houbo, nin pola súa falta de resolución para tomar medidas contundentes a tempos. Agora é o momento de sumar esforzos, de remar na mesma dirección como conxunto de sociedade galega para que canto antes poidamos ver a luz ao final do túnel e que poidamos facelo salvando vidas e minimizando os efectos económicos dunha crise que está sendo, que vai ser devastadora. Señor Feijóo, como lle trasladei tanto en privado como en público, quero reiterar que o BNG está a disposición do Goberno da Xunta e, sobre todo, que está a disposición dos galegos e das galegas para sumar en todo o que sexa necesario para sair canto antes desta crise, sin escatimar esforzos nunha colaboración leal á hora de traballar para que canto antes poidamos recuperar a normalidade. Pero esta lealdade do BNG non é un cheque en branco, non consiste en mirar para outro lado ante decisións que consideramos erróneas por parte do Goberno do Estado ou por parte da Xunta de Galiza, porque cando está en xogo a saúde das persoas, todos e todas temos que aportar. A lealdade do BNG é coa xente deste país e por iso non podemos deixar de dicir que foi un erro non pechar aqueles territorios que foron un gran foco de expansión do coronavirus. Por iso, non podemos deixar de decir que é un error enorme non pechar toda a actividade que non sexa necesaria neste momento. Non permitamos que ni unha soa persoa, ni unha soa, poida contraer o virus realizando unha actividade que neste momento non é esencial. É o mínimo que lle debemos a todas esas persoas que realmente si traballan nestos servizos e que están poñendo en risco a súa vida para que todo funcione. A leal colaboración, a man tendida que lle ofreceu o BNG desde o primeiro día e que lle seguimos ofrecendo ao seu goberno consiste en poñer sobre a mesa propostas, medidas e iniciativas que teñen dous únicos obxectivos. O primeiro, máis importante, salvar vidas e o segundo, minimizar os efectos económicos desta crise para que, cando menos, as clases traballadoras deste país e tamén o noso tecido empresarial poida ter a certeza
de que vai sair adiante. Por iso, hoxe queremos pedirlle e reiterar algunhas cuestións. O primeiro, señor Feijóo, é que compareza unha vez a semana no Parlamento de Galiza para dar conta de como evoluciona a situación. Creemos que o seu papel non pode limitarse a comparecer cada día na TVG en prime time, sino que é importante que a sociedade galega vexa a un Parlamento a que ten en donde se residencia a soberanía popular que o vexa comparecer. Onte mesmo o seu xefe de filas reclamaba ao señor Sánchez que non limitara as súas comparecencias aos medios da televisión pública e que comparecera na sede do Goberno Popular. Parécenos xusto esa petición e o mismo que lle pedimos, señor Feijóo. Tamén reiteramos que temos propostas sobre a mesa, que lle enviamos un documento amplo onde facíamos numerosas propostas para facer frente a esta crise e onde detallábamos 5 medidas urxentes. A primeira, sigue sendo necesario pechar aqueles lugares que son un foco de infección de coronavirus, que é necesario blindar Galiza por terra, mar e aire, que hai que realizarlle test masivos a toda a poboación e moi particularmente ás residencias de maiores e aos colectivos de risco, que hai que garantir o material de seguridade dotando ao personal sanitario e a todos os traballadores e traballadoras que están dando a cara en servizos esenciais e que hai que parar toda actividade que non sexa prescindible. Son, ni máis ni menos, medidas que teñen aval técnico e que son as recomendacións que está facendo a OMS porque xa se probaron estas medidas noutros lugares e funcionaron. Son medidas que aínda se poden adoptar, por iso creemos que sería importante que hoxe saíramos deste Parlamento cun gran acordo nesta dirección. Porque, miren, o resultado de non facelo é dramático. Hoxe despertámonos cunha noticia que é para preocuparse. O Estado español, que ten 47 millóns de habitantes, xa superou a cifra de falecidos de China, que ten case 1.400 millóns. É evidente que algo non se está facendo ben e que a nosa responsabilidade é correxilo. Nos consideramos que tanto a nivel estatal como a nivel galego se tomaron decisións tardías, erráticas e sen a intensidade necesaria, tanto na contención da epidemia como no ámbito económico e social. E os resultados están á vista. Como lle decía, a ciudadanía agarda que teñamos gobernos que en situacións de crise sexan capaces de anticiparse. E aquí, sinto decirlo, pero non houbo anticipación necesaria. De habelo, estou segura, vostede en vez de anticipar eleccións tería anticipado as medidas e os recursos necesarios para poder parar unha pandemia destas características. E creo que tamén é a nosa obriga hoxe aquí trasladarlle algunhas preguntas que estou segura que se formulan moitas galegas e galegos. A primeira pregunta é como é posible que durante moitos días tivéramos a enfermeiros, a médicas, a coidadores, a atención do fogar, traballadoras e traballadoras sin a protección necesaria, mentres vostede nos di que dispón de 500.000 mascarillas. A segunda pregunta é por que non demandou o peche dos principais focos de contaxio e que se blindase Galiza. A terceira pregunta ten que ver cunha situación que nos preocupa moito, que é a das residencias, algunhas que están en estado crítico. E, desde logo, se en algo se actuou mal nesta crise foi na falta de atención e anticipación precisamente en todo o que ten que ver coas residencias de maiores. O personal das residencias, claro que está facendo un gran traballo. Quen reaccionou tarde foi a Xunta de Galiza e só despois dunha chamada desesperada desos profesionais. Seguimos pedindo un plan de choque que signifique facer test masivos nas residencias para localizar e illar focos, garantir material, intervir as residencias privadas, todo, señor Feijóo, para salvagardar o máis importante que é a vida dos nosos maiores. A cuarta pregunta é como é posible que non lle teña reclamado o cese total da actividade ao Estado, como xa teñen feito outros territorios, por certo, algúns gobernados polo Partido Popular. Como lle explica, señor Feijóo, a un autónomo que ten que pechar o seu negocio porque é importante para salvar vidas, pero ao mesmo tempo ese autónomo ve que hai grandes empresas que siguen funcionando con centos ou miles de traballadores concentrados? Desde logo, a prioridade ten que ser salvar vidas e non a conta de resultados. E, por último, creemos que é importante saber se realmente
preparadamente está o sistema sanitario para facerlle fronte ao peor escenario, se están tomando todas as medidas para poder atender a todo o mundo que necesite. Hoxe volveunos a decir que había máis persoal que nunca. Eu creo que non é o tempo da propaganda, señor Feijóo, é o tempo do realismo. Nós non vamos a insistir na crítica e nos datos. O que está claro é que hai problemas no sistema sanitario e que a Xunta de Galiza ten que traballar neste ámbito. Ten que haber dotación de medios, ten que haber menos precariedade, ten que darlle estabilidade ao personal e, desde logo, ten que haber unha previsión clara de lugares onde se vai poder atender a todo o mundo cando se necesite. Eu xa lle adianto que unha vez rematada e superada esta crise sanitaria, social e económica, pediremos que se reactive a Comisión de Investigación sobre o Sistema Sanitario Galego, un sistema sanitario que padeceu durante a última década un desmantelamento brutal. Onte, o seu xefe de filas, o señor Pablo Casado, propoñía levantar en Madrid un monumento ás víctimas. No BNG pensamos que non hai mellor monumento que un sistema público de saúde potente, con todos os medios e libre de recortes. Ese é o monumento que nos queremos levantarlle á sanidade deste país. E, por último, permítame que me refira ás consecuencias económicas, e xa vou acabando, señor presidente, as consecuencias económicas. Nós creemos que hai unha cuestión que é básica, que é impedir que esta crise apaguen os de sempre, as maiorías sociais. Eu estou certa que a maioría dos galegos e das galegas non lles dá medo ter que quedar na casa. O que lles dá medo é o que van a topar cando saian da casa. O que lles quita o sono é saber se van poder pagar a súa casa. Da crise financiera, o Estado español optou saír abandonando as persoas e rescatando a banca con 60.000 millóns de euros. Creemos que este é o momento de cobrar esa débeda a favor da maioría. Hai moitos particulares que están condonando o pago dos alquileres aos seus inquilinos. Por que non está esa medida sobre a mesa para a banca neste momento? Creemos tamén que as medidas económicas que se teñen adoptado, desde logo, son insuficientes. E vou rematando. Por iso queremos propoñerlle que se poña en marcha unha mesa económica e social onde nos sentemos todos, gobernos, partidos políticos, sindicatos, para ver xuntos como encarar o futuro, porque o problema vai ser moi gordo e non valen as solucións nin os parches. E remato, señor presidente. Estou convencida de que nada volverá a ser igual detrás desta pandemia e confío en que aprendamos das leccións que nos deixa, que aprendamos a valorar os traballos máis precarizados, maioritariamente prestados por mulleres, porque son elas as que nos están sacando as castañas do lume, que aprendamos a valorar os servizos públicos e moi especialmente a sanidade pública, que aprendamos que das crises non se sai a base de recortes que matan, nin con máis centralismo e menos dereitos. Reitero toda a vontade do BNG de colaborar coa man tendida para superar esta crise, señor Feijóo. Moitísimas grazas.